O Concello da Pobra acometeu a conservación de urxencia da cuberta do Museo Valle Inclán. As obras centráronse no tellado da Torre de Bermúdez, onde se procedeu á retirada da vexetación e sustitución das tellas desprendidas ou en mal estado. Unha actuación que era un pouco urxente porque estaba en moi mal estado debido a que tiña moita vexetación e tiña algunhas tellas movidas e todos entonces se fixo unha pequena actuación de limpeza de toda esa cuberta, o que temos aquí detrás, que é xustamente a da torre, e retirada de todas as tellas, volver a tellar todo ben para que, bueno, teñan un bon mantemento e non haxa así filtracións para dentro do edificio. A intención do Concello é dar continuidade a esta actuación cunha intervención na cuberta do edificio anexo. Ademais, queda pendente a execución de diversas melloras enmarcadas nun convenio coa Consellería de Cultura. Temos un convenio falado coa Consellería que non se chegou a executar, que o tema do Covid e os gastos extraordinarios que está xerando pois tamén obrigou a pospoñelo. Falaremos co Secretario Xeral de Cultura intentando retomalo porque hai actuacións pendentes a todas as fachadas. Hai un proxecto que temos para a rehabilitación de todas as fachadas, a restauración é a palabra se cadra máis oportuna, e o cuidado da pedra, non? Do deterioro da pedra coa salite do mar, coa auga que se fai necesario. É un traballo moito máis minucioso, moito máis en detalle, que non se pode executar sin permiso de patrimonio para empezar, e o proxecto ten que estar moito mellor definido, non? A este respecto, compre lembrar que a Torre de Bermúdez está declarada como Monumento Histórico Artístico de carácter nacional e ben de interese cultural.